Coidadora é un relato fragmentado que parte da historia dunha moza cuxa nai ten unha enfermedade neurodexenerativa. Pero ela en realidade é unha excusa argumental. A partir dela eu falo de moitísimas cosas, non? En realidade ten moitas capas e moitos temas. Falo de antropoloxía, falo de neuroloxía, falo de mitoloxía, de ciencia ficción, do linguaxe. En realidade é unha novela moi tola, é unha novela moi diferente. Creo que é necesario falar dos cuidados, é necesario crear novos imaginarios dos cuidados, pensar xuntos, pensar xuntas, pensar que Galicia ten a ancianidade máis lonxeva de toda Europa. Isto vai ser un problema moi grande, sobre todo para as mulleres. É o momento de falar, de lexislar, de leer sobre este tema.